Estes son os comentarios que reciben moitísimas persoas que fan contido en galego a diario nas redes sociais e en xeral en internet, non? E claro, a miña experiencia de máis de 15, 20 anos nas redes, non? Di que a estas persoas non lles interesa saber o que estás a dicir. De feito, comprenden perfectamente o que estás a contar. Simplemente incomódalles que linguas como o galego, o éuscaro, catalán, asturiano, etcétera, poidan estar en pé de igualdade, non? Con outros idiomas e poidan ter visibilidade. Non queren que existan eses idiomas, entón, por iso fan este tipo de comentarios. E claro, eu, que levo tantos anos nas redes, pois a min dame igual. Mais penso nas persoas que comezaron a crear contido galego, por exemplo, e que comezan a recibir comentarios de odio. Claro, pois é probable que algunha xente abandone isto, non? Porque non quere recibir comentarios esmoralizantes. Entón, eu dende aquí quero animarlles a seguir facendo ese contido. A grande maioría imos apoialo. No noso caso, o Orgullo Galego, temos seguidores e seguidoras en máis de 80 países, xente que non entende o galego e que non ten problema algún. Eu mesmo, cando vexo contido en ruso, finés, alemán, etcétera, uso o traductor e a esta xente, pois, se lles incomoda, pois é o que hai.